Vamos a ver, ahora na rúa da playa este é un problema que teñen ali os vecinos, que van con o que a mí, trasladaron o problema, porque é unha inquietude enorme, que levan un ano con ese problema, que é a calle que usted conoce moi ben, que se fixe na rúa, cando chove, entra en a casa, entón descolle, bueno, entra ya a agua e tal. A miña pregunta é, ten coñecimento, señor alcalde, que as obras que fixeron na rúa da playa de Arou están a causar graves problemas de inundacións a en dúas viviendas citas na final da dita rúa? Sí. Pero non inundacións, A calle está tal cual como quiso o ciudadano. Tal cual. Se fora como estaba no proxecto, non lle entraron en pinga de agua, pero non quiso. Quiso unha rejilla diante da porta. Se te vas ali, se lle conoces, se fostes, como non falas porque che di, te vas ali, sacas unha fotilla, ves que diante da súa porta fixo, puso así unha rejilla para que recollera a agua da chuvia. Vale, porque o quiso o señor así. Que ocurre? Que ahora molesta que lavan os coches que está máis arriba e a agua por culpa deso que a calle como que baixala moito e non lle vai a agua, que vai aí, pero bueno, vai un pouco e non la quiere, teixía que non se vai cambiar a calle por este problema, vale, porque dixaste esta rejilla, quixaste esto así, eso había que subir un poquinho máis, pero non quiso, vale, non quiso él, e ahora quer que o concello lle arregle todo, que asa que... non, vale, xa yo dixen él, dixen con moita claridade a él, vale. Yo dixen con claridade a él, non se vai a poñer ninguna rejilla máis, non se vai a romper unha calle que se acaba de facer. Non. A verdade que o mellor a culpa aí tamén foi culpa dos contratistas. Facelle caso ao señor, que aí debían de chamar o alcalde. Se estuvera o alcalde, seguramente ese non facía ese baixo aí. Aí non me enseñe foto. Vale? Non fai falta que me enseñe foto que non ten agua. É que non lle vou enseñar. Non, igual. Bueno, o tema é simplemente que o alcalde dice a min, te dice a min se pon ali, pon ali. Eu digo que cando falo é porque hai documentación. A documentación aquí é un informe pericial relativo a filtracións de aguas pluviales da vivienda. É un informe, está firmado por un ingeniero técnico, Javier Villar Pedreira. Eu cando li o informe, este, fotografías son estas. Eu tamén é de Mariano. Pois moi detrás da. Entón, aquí o informe é demoledor, é unha preocupación dentro do Concello. Eu, o Grupo Popular, os simples estes, hemos analizado, e creo que sería unha solución, nese tema, pero o alcalde, o que manda, O alcalde, pero un informe está, hai informes de todos os gustos, así que se presento xa un informe, faco xa un informe, que é todo ao revés, vale? Os informes dos peritos, xa sabes como son, vale? Cada un tira para a súa casa, faco xa un informe dun perito que che di que aí non entra agua, jamás, pero bueno, aí Juan, vale? Vamos a ver, aí fixo xa esa calle, vale? Co consentimento de todos os vecinos, vale? Un cierre que había, bueno, chegou a acordo con todos, eles moi contentos, e o primeiro día, que dixen que lle entraba agua por miembro da xente falando, que chamaron, unha ali, entón, facemos a prova, non chovía ese día, un bo, quismo día, por tanto, non estaba chovendo, e a irmán vive en frente, creo, non? Sí, ali arriba, colle unha mangueira, e claro, é verdad que o ter que baixarlle a calle, para adaptarlle a súa porta, é lógico que algo de agua vai, quizás se sabía que iba a ir agua, pero para iso se puso unha rejilla. Ele xa sabía que iba a ir agua, e puso sin unha rejilla. Ou si, o mellor houve iso mal, pero creo que ten unha rejilla. Ten unha rejilla diante da porta. E ele deixou colocar a rejilla, e viu que se estaba baixando a calle. E non di nada, non supoñía nada. Claro, ahora porque hai algúns que lavan o coche un pouco máis arriba, e claro, como está a calle ali algo máis, ven a cobrar e dir, non vos, dixo a min, non me lloran, vou salir da miña porta, da súa xa me teño que fastidiar, pero que teño lavando o coche, viña para a miña porta, non pongo nada con os pés mollados eu. Hostia, por non se morre, non se fiar, non. Unha pregunta non aquí sempre, usted cree que unha persona por unha mangueira que este lavando o coche pode se gastar, pero o ingeniero isto cobroulle por isto, pero o notario tamén lle cobrou unha notaria onde levantou ca agua e a chuvia lle entra,
eu creo que esta cousa non é un veciño que sea un capricho, eu, porque está costando a tira de cara. Eu que tiña que acabar no xulgado para defender un dereito de agua, eu creo que o concello é decidir buscar unha solución, pero, que non gametes no xulgado. Daniel, e se si estás vendo que se está facendo unha obra que ves a que che vai entrar agua de dentro, non para esa obra, non dis algo, non dis algo. Se ves que están facendo unha obra, están facendo unha casa sin tellado, é distinto, é chuberá. Non, é así que non é tellado, oye, vamos a ver. Pero ali non era muller. No, pero oye, oye, que no sé, cuando se está haciendo una calle para ser no, condiciones. No, la calle no va, no está, la calle no está como estaba en el proyecto en esa zona, ¿vale? Porque en esa zona estaba más levantada para que abajo no fuera para casa. Pero ocurre que el señor quiso que quedara a nivel de su entrada. No hay mucho. Eso le pongo una rejilla. Vale. Sí, si te acuerdas, tú vas a tener un entrar de una señora. Ah, pero eso. A verdade que chovía, verdade que chovía un montón. Eso, eu fui por o enterro da señora, non fui por a casa. Sí, no, pero verdade que antes, digo, verdade que chovía un montón. Pero chovía, pero chovía. É verdade que pasaste por ali, sí que pasaste, Daniela. Que chovía. Sí, que chovía. Que chovía. Verdade que non entraba por a casa. Que pasei? Pois ir por a casa, xa que estamos falando. O día do enterro. Sí, o día do enterro pasaste por ali. Sí, pero entonces non entraba. Cando chove fuerte, no. Cando chove, vamos a ver. Cando chove fuerte, No. A mujer no conoce porque no está casada. No, mi mujer, no está casada. Me mal. Que me expliquei mal. Dijo que a calle está tal cual quiso o señor. E cada chove, o me pode estar, cando hai unha inundación moi grande, entra en todo, entre Madrid, en Valladolid, en La Coruña, en todo. Cando hai unha inundación, porque esa casa está moito máis baixa. Va? A casa en sí, ten un suelo máis baixo. Es que veixar unha escalera para baixo. A raro suelo, sí. Vale, a entrada tamén é igual, claro, é que vexar unhas caídas. Pois isto, ben unha inundación, claro que lle desbordará e entrará aí. Pois é unha inundación, as inundacións non ten que ser, vale? Entón, pero cando chove normal, cando chove un pouco de bolsa, non lle entra. O que lle molesta é que cando non chove, al gen, que lava o seu coche e tal, vai lle ajo e pesa así, que ten unha rejilla, entra lle por a rejilla, pero iso é o que lle molesta, vale? Iso é o que lle molesta. E cando hai unha inundación moi grande, pois posiblemente virá moita agua e inundará, porque a casa está máis baixa. A casa está máis baixa, no efecto da casa. Vale? Esta é a entrada, a calle ven aquí, un poquinho máis baixa, e para entrar para a casa ten que baixar un escalón. Vale? Ten que baixar un escalón. Entón, se ven unha inundación, pois claro, se inundará, pero inunda así. Con unha rejilla máis grande, sabes que diría ele? Diría, non posible, sabes que diría? Pensei unha foto que diría xeo. Mira, esta é a casa dele, esta é a casa dele, pois por aquí hai unha calle, vale? E van a calle. Entón, xa, pues, que ven por aquí, desta calle, tra, llevan así un pouco por aquí. Que queria? Unha rejilla aquí. Os pollos, eh? Unha rejilla aquí, pero non está a agua, eh? É porque a agua dos vixinhos daqui de arriba, cando lavan o coche, ven e ven por este lado. Pero non lle entra agua dentro da casa, que ten unha rejilla dentro, eh? Vale, non lle entra. Cando hai unha inundación, pois entra e tamén entra en outras casas entre mariñas, hubo que estar solucionando a situación, claro, sí. Todas as casas, claro. Eu non vou discutir se primeiro a calle, despois a casa, non sei, eu creo que o primeiro día a casa, despois a calle, pero bueno. Chegou vostede a algún acordo con algún veciño, hoxe perxudicado polas inundacións por culpa da mala realización do proxecto, das obras feitas, reconoce o mal feito do proxecto. Non só mal feito do proxecto, non. Dixe que estaba mal feito o proxecto. En dita rúa, en canto a permuta de terreo. Non, con esa calle non, nada. Non teño ninguna permuta por culpa desa calle con nada, con ningún ciudadano de Aro. Por culpa desa calle, ninguna. Camariñas, a 12 de junio de 2008. Sí, señor. Pero non é por esa calle, é por el paseo marítimo. Eu pregunto yo con os señores. Non, ti dís por esa calle.
Se vis por esa calle, por esa calle, non hai ningún convenio. Con algún veciño hoxe perxudicado por as obras, por culpa da mala realización do proxecto das obras, da realización de... Esas homens que son afectados, eu quero me entender a pregunta, esas persoas que están afectadas, que sabe que son o que están falando, é que non sei como chamas. Sí, sabe. Esas persoas que estaban... Usted chegou a algún acordo alguna vez con... Por esa calle, non. Non, por eso non estou a preguntar, porque se chegou a acordo algún con eles. Con algún veciño de esa? Sí, sí, con paseo marítimo. Sí, a que acordo chegou con eles? Chegou un acordo que cando estuvera o plan general feito, se eles tiñan un terreno onde se pudera construir, que nós lle facíamos un jalpo. Pois que chegou a acordo sí. Vale? Sí, sí. Cando ten previsto usted arranxar o grave problema, que xa me contestou antes, porque se non existe non o vai arranxar. Entón, a pregunta... Já está retirada.